Bueno, Sara, ¿qué sabes de Siberia? Siberia é o 76% do territorio ruso. O que separa Rusia Europa rusa son os montes Urales. A maior parte de Siberia está rodeada de tundra. Ao norte de Siberia, máis ben, conócese como... Ai. O sea, o sur de Siberia ten bosques de... De que tale? De abetos, de coníferas, abetos, sí de ou non? coníferas. A maior, o sea, Siberia conócese como a Rusia occidental.